hostelería de Lariño, o propio Concello non dá asumido máis carga, non? O que sí que penso é que precisamente este tipo de catalogacións como internalización o que fan é darlle pois esa marca que eu creo que o que hai que cuidar. Eu discuto moito con algún hostaleiro. Bueno, eu sempre digo que, claro, a Feira do Cocido ten éxito porque hai unha base evidente, que son os restauradores, non? Pero que tamén sería imposible se a administración local non fixera o traballo que fai, non fixera o investimento enorme que fai ao respecto, non? E algún me ten dito que o cocido, sin iso, sería exactamente igual. Eu penso que todo o contrario. Eu penso que o cocido é algo que chegou onde chegou por moitos motivos, pero un é, o esencial obviamente, son os taleiros, pero tamén penso que en esencial é o gasto público, a aposta da institución local por vender ese paquete, non? Porque para nós o cocido é moito máis que co cocido en sí, senón que é un embaixador do noso Concello e, polo tanto, penso que o que temos igual que debatir e lle convido a vostedes a que... Ben, por parte do Partido Socialista. Pois nós, como xa anunciamos públicamente, ademais anunciamos, me parece, con vostedes, vamos tamén a apoiar a proposta unánime de internacionalización. Ben, é verdade, pois, que, como decía o alcalde, pois hai que resolver algúns aspectos, entre eles relacionados co das linguas, pero, bueno, eu creo que son aspectos totalmente salvables. Ahora, está ben, nós sí que diferenciamos perfectamente o contenido de carácter nacional e internacional da feira, que nos parece que hai que darlle todo o impulso que precisa para conseguilo, e logo diferenciamos, lóxicamente, o acto en sí, non só do día, senón do que conleva o cocido, que conleva desde agora mesmo hasta a festa do orgullo, hasta o cocido do orgullo, o cual é un planteamiento suficientemente longo e que esperamos que este novo goberno, al menos, consiga que a festa do cocido e a feira do cocido se desenvolva en niveles que os fixo nestes últimos anos, porque eu creo que alcanzou o punto máximo de visualización non só en Galicia, senón, eu diría, que tamén a nivel do Estado. Así que nos vamos a apoiar esta proposta, que sí, como lle digo, vamos a estar moi pendentes de como se vai desenvolvendo logo no carácter local e no carácter galego esta feira. Moitas gracias. Por parte do Compromiso. Sal da sala. Estrenas teléfono hoxe. Bo día a todos e a todas. Como non podía ser de outro xeito, o grupo de Compromiso anuncia o apoio a esta moción. E tamén, como non podía ser outro xeito, comunicar a nosa lealdade co actual goberno en todas as cuestións relacionadas co cocido, que saiban que estamos ao seu carón para o que precisen en esta cuestión. A nosa experiencia di que durante 4 anos estivemos organizando feiras do cocido e sabemos da dificultade enorme que ten organizar unha feira do cocido. Nunca diremos que o cocido esmorece, ni nunca diremos nada en contra da feira do cocido, senón que o goberno actual pode considerar que sempre estaremos ao seu carón para o que os necesiten, acudiremos a todos os actos e na medida das nosas posibilidades coa cuestión da internacionalización, ali estaremos sempre que nos pidan. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Ben, a feira do cocido, sen dúbida, facía falta que a orde ministerial cambiara no sentido de que o normal é recoñecer toda unha traxectoria. A orden que había, que estaba en vigor, tiña unhas deficiencias importantes, e que ti podías haber feito o ouro e o mouro,
que se pasaba de 4 anos non valía para nada, co cal é lóxico, porque unha festa como a nosa, que pasa de 50 anos, o mellor cando iba polo ano 10, pudo ter un evento internacional moi potente e resulta que non computa. É claro que debía computar, como non vai computar? Si a Feira do Cocido foi moi boa nos últimos 4 anos, estupendo, pero tiña que computar todo o que hai para atrás. Por lo tanto, eso de que computaran só 4 anos, a mí non me parecía xusto. Por lo tanto, nese aspecto cambiou para ben a orde ministerial. E nós vamos a intentar facelo da forma que nos gusta facelo. E eu non pretendo darlle clases a ninguén. Non me entendades mal, porque non hai ningún reproche, porque se eu debutase como vostedes hai 4 anos, probablemente non o faría mellor ou se cadra ainda o facía peor. Así que ningún reproche o que fixeron vostedes estes 4 anos, pero saben que a mí o que me gusta é coller o toro polos cornos, ás veces o coller o touro polos cornos, pois escornan un pouco non, pero é unha forma de sacar as cousas para diante. E, polo tanto, nada máis nos enteramos, porque teño que dicir que nos enteramos de refilón, nada máis enterarnos do cambio da orde ministerial, puñémonos a traballar. Xa son varias as reunións que tivemos en Santiago, eu podo dicirlles, sin ningún tipo de, como digo, de pretender darlle clase a ninguén, que onte que fun a Madrid, fun a Madrid por un problema do Adif, fun falar ca directora xeral, que, por certo, teño que dicir que me recibeu moi ben, me teño que dicir que mellor imposible, no sentido de que unha reunión que estaba prevista que durara 20 minutos, pois durou bastante máis dunha hora, o cal, se non o resolven, polo menos escoitaron todo o que nos tiñamos que decir. E ali lle falei das escombreiras, ali lle falei, en primeiro lugar, falei do apeadeiro de Botos, desa posibilidade. Non mo deron, pero si me enseñou o proxecto que hai, o estudio que hai, que vale, se é por unha vía sola, 4,5 millóns de euros, se é polas dúas, vale 9 millóns, e que si técnicamente é posible, outra cousa é desenvolvelo políticamente. Obviamente ten que haber un goberno, eu non son ningún inxenuo, e ten que haber un goberno que o decida. Por lo tanto, cando tome posesión o goberno que vai salir das furnas do día 10, xa me poñerei en contacto para intentar facer as cousas o mellor posible. E como ese é o motivo fundamental da miña viaxe a Madrid, pois ali lle quedou claro para que podía valer o apeadeiro, non para que paren os aves todos, senón nós conformámonos con que pare unha mañá e outra noite xa nos chegaría, como vai pasar na Gudiña. Ao mesmo tempo, se non para, polo menos será bo facer ese apeadeiro, porque algún día, po ano que ven, saben que empezan os operadores novos, e, por tanto, algún día vai haber algunha lanzadeira no tema Galicia, desde Ourense probablemente a Coruña. E nesa lanzadeira si se podía coller o tren nesa lanzadeira e logo xa en Ourense coller o AVE, que dentro de uns días, bueno, dentro de pouco tempo xa vai durar 50 minutos menos o traxecto a Madrid. Por lo tanto, aproveitando que estuve ali unha hora e que tiño o avión por se acaso de volta á tarde, pois aproveitei para dúas cousas. Acabei a xornada, acabei o que iba a facer ás 12:30, e a continuación pois fun ver o que me din que a mellor empresa para traballar no eido empresarial, que Aguirre Newman, para ver a posibilidade de que traballen connosco na captación de empresas. Simplemente foi unha reunión informal, simplemente yo digo, porque me dixeron que eran os mellores de España, e eu tiña un contacto para eles. E logo, a continuación de ter esa conversa de o que a Lalín e o ben que estamos, que non é que sea mentira, pero si exagera un pouco, como é normal, porque senón non vendes ningún pescado, pois tamén me fun mirar xa isto. Xa tuve a primeira reunión para este tema, sin concertala nin nada. Cheguei ali como can que non xanta, é unha especialidade miña, de aparecer por ali, non digo en plan Paco Martínez Soria, nas películas que facía, pero sí que xa fun ali a Secretaría Xeral ou Secretaría de Estado, non sei o que é ahora mesmo, non sei cal é a calificación que ten, porque tuvo Dirección Xeral, Secretaría de Estado, para xa poñer a traballar ca xente de abaixo
nesta orde ministerial, e o que vos digo é que tive moi boas vibracións. Obviamente, con quen falei, con xente técnica, que se brindou a falar comigo porque quixo, que eu non levaba cita nin nada. Por certo, lle expliquei a Feira do Cocido, curiosamente, a coñecían de sobra. E saben por que a coñecía de sobra? Por cousas que ás veces non lle damos importancia, pero se acordan vostedes, cando foi do Prestige, fomos facer un cocido a Casa de Campo, que estaba daquelas de alcalde, se mal non recordo, Álvarez de Manzano. E fixéramos un cocido na Casa de Campo que a verdade é que non saleu moi ben. Foi dos peores, probablemente, pero bueno, levaba o nombre do cocido. E esta persoa que está ali estuvo nese cocido, invitada por un galego. Por lo tanto, xa daquelas sabía da magnitude da mesma, e eu xa dixen que nada máis haber goberno que me poñerei a traballar con eles, porque consideramos que a Feira do Cocido, o cambio da orde ministerial estuvo ben, e non o que queremos é que se xa o antes posible de interés turístico internacional. Así que sepan que estamos traballando por todas as vías que podemos para facela o antes posible. Se pode ser po ano que non sea po outro, se non pode ser po outro que sea po outro, e en definitiva, a ver se logramos nestes 4 anos que poida ser declarada de interés turístico internacional, porque temos bagaxe para elo. Por exemplo, non che contan os cocidos do exterior, non contan o cocido que fixemos con Alfonsín, non contan o cocido de Venezuela, non conta o cocido do Vaticano, non contaba, mellor dito. Por qué? Porque pasaba de 4 anos. Agora sí pode contar. Agora esas cousas sí teñen un peso non específico, pero sí teñen un peso importante que a lei que había non tiña ningún. Como tiñan máis de 4 anos, non tiña ningún. Si contan os cocidos do camiño, o feito de que tivéramos aquela reunión co potufé francés, co cocido maragato, non sei, xa non me acorda, moitos cocidos que fixéramos, que chamamos os cocidos do camiño. Por lo tanto, bueno, hai unha boa sintonía con eles, e hai que empezar a traballar desde baixo. Sabedes por qué? Porque ao final, cando chega ali o expediente, obviamente, o que este de secretario de Estado, ou o que haxa aí, o Dirección Xeral, depende do novo goberno como a nombre, vai a ser o que ten a última palabra, e desde logo que habrá que falar con el. Pero quen fai o expediente é a fontanería sempre. E iso é o que estamos traballando nós. Por que? Porque eu teño claro de que se tes ben engrasada a maquinaria e a fontanería sabe do problema, que xo plantexan de outra maneira, primeiro, que ti podes arranxar problemas que antes de presentarlo pode ter solución. Segundo, que cando lle chegue a Dirección Xeral ou que sexa, naquele momento xa vai ir totalmente debullado. E terceiro, a min doume un rendimiento estupendo, porque iso mesmo foi o que fixen co Pazo de Liñares. E cando lle tocou a Pepe Blanco decidir, estaba todo tan trillado que algo que pensou que estabas comenzando xa estaba acabado. E naquele momento, houve unha decisión política, de acordo? Houve unha decisión política final. Se Pepe Blanco non quixera, non os daría. Pero estaba todo tan trillado desde 4 anos antes que el reconoceu-mo, e así mo dixo na reunión. Levas traballado tanto por este tema que mo dixeron os técnicos que non me queda máis remedio que darcho. Por lo tanto, vamos facer con ese sistema que nos funciona en Madrid. Por certo, hai que dicir que en Madrid, a diferencia dos gobernos autónomos, como estamos máis lonxe, pois non hai así tanta suspicacia. Chegas ali un don técnico e dixlle que eres o alcalde de Lalín e que tes un problema con aquela dirección, e normalmente, pero en todos os gobernos, a mí pasoume no goberno de Zapatero, pasoume no goberno despois de Rajoy, e volven pasar a hora. Por lo tanto, Madrid, nese sentido, funciona de outra maneira, no bon sentido me refiro. Por lo tanto, confío en que poidamos declaralo o antes posible. En todo caso, é unha boa nova que nos conte todo o que é a trayectoria, porque nos aí salimos ganando moito con respecto a outros posibles competidores. Eles, obviamente, tampouco queren dar a troche e moche cousas de interés turístico internacional. Farano con calma, pero o que primeiro chifle, sabedes que sempre leva a ventaxa. Eu espero que Lalín sexa o primeiro expediente que teñan encima da mesa para a declaración dunha feira de interés turístico internacional. Cando despois empeza a haber moitas, que a saberá, pois ao mellor despois sacando poñen freno. Como pasou en Galicia, aquí facía unha feira 4 ou 5 anos e xa pedían de interés galego. Entón, calquera que levaba uns aniños funcionando, xa festa de interés turístico galego. Ahora vistes que endureceron dunha maneira brutal. Por qué? Porque todo Dios pedía o que facía a festa do chourizo de cebola,
pois xa con que levara 5 anos xa pedía a festa de interés turístico galego. Entón agora endureceron moito a norma, por que? Porque pedía moito. Aquí vai pasar o mesmo. Eu asurulles que esta orden que en 2-3 anos que endurecen. É normal, pero a ver se nos colamos aí nesa primeira tandada e despois que nos quiten o bailao. Ben, pois moitas gracias. Algúna intervención máis? O texto, valelles este texto que puxemos, que eu non, se queren, volvo ler ou non fai falta? Vale, te dixo aquí, César. Vamos a votalo entón. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, votámolo, aprobámolo por unanimidade. Moitas gracias. O seguinte punto, modificación en réxime de dedicacións exclusivas dos membros do Goberno. Ben, cando se trata de temas de soldos do Goberno, sempre é a mesma polémica e seguirá habendo, polo tanto, non vou ser eu quen evite, porque non a dou evitada. En todo caso, nós fixemos eso porque nos pareceu convinte pola situación que tiñemos no equipo de Goberno. Este expediente sirve para que a dedicación exclusiva que ostentaba a César, aparellada a competencia de deportes, pasa a Avelino Souto, que é quen vai xestionar esta competencia. Temos claro que o esforzo que implica o deporte tanto na xestión como na presencia física, porque son moitos os actos que hai ao longo da semana nas distintas instalacións que temos, fundamentalmente o Lalín Arena, o campo de fútbol e o pabellón de deporte, cos clubs que hai ben deles, moitos deles teñen moitísimos equipos, como saben vostedes, fai necesaria unha dedicación, se cabe, máis importante do que pode haber nalgún outro concello de similares características, donde o deporte non necesita o mellor tanta dedicación, en Lalín sí. Por iso, imos a manter a dedicación exclusiva para o Concello de Deportes, e eu non lles vou a pedir que o feito de que poñamos a Avelino o poñamos como algún pode pensar, motivado porque é máis novo, para que teñan máis tolerancia con el. En absoluto, Avelino India, que é un rapaz novo, que efectivamente o é, non cabe dúbida que ten vocación política. Eu teño claro, ao mellor equivócome, pero eu teño claro, en principio, creo que levo coñecida moita xente que tratei ao longo destes anos, e creo que el que ten madeira, despois terá que demostralo, porque ao mellor veslle madeira inicialmente, despois ao mellor cambias de opinión, pero neste caso eu creo que el ten madeira e creo que ten capacidade para poder levar a cabo esa difícil tarefa, porque deportes é difícil, pero ao mesmo tempo vai a levar gandeiría, que ya sigue un mantendo, e feiradeza, que como dixen na última feiradeza, se as forzas nos chegan das ideas, vamos a pegar un cambio cuantitativo, cualitativo e cuantitativo. Pero vamos a intentar pegarlle un cambio importante. Non digo refundala, pero sí cambiala sustancialmente. Por lo tanto, algo xa se verá este ano que vai vir, o ano 20, Feiradeza, pero a Feiradeza marcámonos como objetivo a mitad da legislatura, porque foi a primeira cousa que fixemos nada máis chegar desta, cando sexa a seguinte edición do ano 21, espero que Feiradeza teña o nivel que queremos o goberno que teña. Por lo tanto, non se vai parecer moito a que había. En algo sí, algo vai quedar. Pero eu creo que vai quedar a esencia e fundamentalmente o resto, pois imoslle pegar, como digo, un cambio, e eu encarguei a Avelino que fora traballando nese sentido. Ahora, ao complicarse máis con deportes, tamén a ventaxa é que ten dedicación exclusiva, pasa a ter dedicación exclusiva, por lo tanto, con dedicación exclusiva sí terá tempo para esas dúas cousas, ao mesmo tempo que a levar xuventude. Por lo tanto, vai a ter unha concejalía, unha concellería importante, e sobre o tema dos soldos, e remato, dicirlles que no seu momento, cando un servidor era presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, precisamente por este, iba a decir unha palabra pois que non é apropiada, pero bueno, por esta falta de digamos, que non ocorre nas outras administracións, pero que ocorría na local, esta falta de criterio á hora de que uns concellos puñan máis dedicacións e outros menos,
nos chegamos a ter un texto consensuado de que cantas dedicacións debía haber por concello de acordo a categoría do mesmo, cantas podía haber menos, pero o ideal cantas eran, e o soldo das mesmas, e o soldo dos alcaldes. Porque non é de recibo que o soldo dos alcaldes sempre este en cuestión cando non está en cuestión o soldo dun conselleiro, do presidente da Xunta ou do presidente do Estado. Por lo tanto, nos chegáramos a un acordo e tiñámoslo pactado, teño que decir. Había pactado co representante, co vicepresidente da FEGAN, alcalde de Betanzos, señor Lagares, e había pactado con Jardón, o representante do bloque. Os tres tiñamos claro que iso que había que arreglalo. Aí puñíanse os soldos, a cuantía dos soldos, de acordo ca categoría do Concello, para que non houbera que discutir cada vez que hai un nombramento de corporación. Os concelleiros con dedicación exclusiva que podía haber, se querían ter menos podían, porque non se podía obligar, pero cal era o ideal, é a cuantía dos mesmos, tanto do alcalde como das dedicacións. Iso que tiñamos pactado, eu quixen levar para diante, e cada un manifestamos ao noso grupo político a intención do que queríamos facer. E despois de manifestar ao noso grupo político, non foi posible chegar a un acordo, o cal os alcaldes de todos os partidos sí habíamos chegado a un acordo, pero os respectivos partidos non foron quenes de darlle o visto bo a ese acordo. Motivo polo que ocurren estas cousas e polo que ocurren e polo que seguirán ocurrindo no futuro na mentre non nos regularicemos. Pero, bueno, é unha IVA que lle toca e que, lóxicamente, hai que soportala. Así que o que se trata fundamentalmente é de a competencia de deportes que levaba César pasa a levala a Avelino, a dedicación que tiña César a mesma pasa a levala a Avelino, César pasa pos puestos donde moitos deles estaba Avelino, Avelino quedase con xuventude, feiras, agricultura e deportes, e medio ambiente pasa a César, e máis a que tiña César de novas tecnoloxías. Por lo tanto, esa é a proposta que facemos neste punto. Intervencións? Benegá? A ver, eu debe ser o primeiro punto na miña vida nun pleno que non sei por onde vou ir, pero a ver se me dou centrado. E digo isto porque, home, vostede xa fixo o pleno que está habituado, que nun dos puntos saca un tema de Madrid, do AVE, do ADIF... Nos saquei un tema relacionado con isto, perdón, Sí, pero que... Nos saquei o tema do cocido, por conto estuve traballando para o cocido 2 horas. En todos os plenos vostede, a ver, que nos coñecemos, unha estrategia de vostede que os demais non somos parvos, que a solta, mañán xa ten para que os medios ya consuman. Non, que non estamos nin grabando o pleno. Resulta que non sei que pasou co pleno, e diceme César que non está grabando. O que? Non está que? O pleno que non se está grabando. Que vos pido disculpas, pero aquí algo debeu haber algún... Eu dou por sentado que a Secretaría lle dice ao técnico que monta o aparello que o grave, entón... Home, pois o que acaba de decir me parece extraordinariamente grave. Bueno, que quere? A mí preguntou un secretario e dixo, eu non sei deso. Preguntei, efectivamente, aquel aparello non está funcionando porque non o puxeron a funcionar. Ah, perdón, dinme que se escoita pero sin imaxe. Para a imaxe total que máis dá que está fixa. Bueno, pero... O sea, podemos facer... Sí, quero dicir que se escoita o audio. Por lo tanto, se escoita o audio, eu supoño que é o que importa, non? Reinetas para todo Dios hoxe. Vamos a ver. A ver, sendo xe. Vostede o que fai é largar, pero fai en todos os plenos, e hoxe xa o fixo para que lle consuman e non saia cando hai plenos que son, bueno, pois que non lle son cómodos, por decirlo así, como este punto que evidentemente non lle é cómodo. Ben, xa damos por feito eso, xa o fixo, e cumprimos aquí o establecido, non? O esquema que vostedes teñen nos plenos. E por que digo que, vamos a ver, eu, reservándome que poda facelo para outros plenos, digo, para que despois non se me bote en cara, vou obviar, voulle consumir o que vostede fixo na súa intervención, que é obviar unha das dúas partes. Obviar unha das dúas partes deste cambio, consumindo o que vostedes argumentan de saúde persoal, por tanto, aí queda momentaneamente metade do tema,
e me centro na outra parte. Tamén quero dicir que, como digo isto, tamén digo públicamente que lle vou dar valor a algo que vostedes non puxeron, porque cando hai un problema con facer unha chamada e explicar o problema, acabaríase, non? E cando non se fai, pois pasa o que pasa. E, polo tanto, media parte do problema, que daría pa moito, vou non obviar para non facer dano persoal e voume centrar na outra parte, claro, que, bueno, parece, se algo non lle saco méritos a outra parte, é de que, coa idade que ten e os poucos plenos que leva, pois se como os marros deste super equipo de goberno que temos, non? E con esta dedicación, pois, significase unha vez máis por quen estamos gobernados. Hai unha cuestión que obviamente non teño nin tempo nin moral para atendela, non? Pero seguramente hoxe estemos aprobando a dedicación exclusiva a persoa máis nova que cobre en todo o mundo. Seguramente non haxa un concelleiro da súa idade que cobre 2.700 euros ao mes por 14 pagas. Non sei se en Qatar pode haber algún que teña isto, pero, insisto, eu non me pasei ese traballo, pero fago esta pregunta, non? E, como digo isto, tamén digo o seguinte, legal é, faltaría máis. Agora, ético e estético? Pois eu penso que non. Eu penso que a mensaxe cun concello de 20.000 habitantes, cunha situación económica onde os seus veciños e veciñas están pasando serias penurias en moitos casos e moitísimas dificultades, seguro, a gran maioría da poboación, é que veña un goberno aquí que nos vai custar coas súas adicacións de concelleiros e un staff de prensa e un staff de asesores que analizaremos nos vindeiros plenos máis de 2 millóns de euros neste mandato. Entón, claro, a min o argumento este tan manido de cando estaba na FEGAN, moi ben, pero es que seguro que na FEGAN na proposta non iba ninguén que quixera, vamos, con 21 anos, verdad, cobrar, vamos, 2.700 euros ao mes. Eu creo que, de verdade, é un mal exemplo, é unha mensaxe, desde logo, totalmente equivocada para a sociedade, algo que, ademais, máis alá da persoa, insisto, porque este é un debate moi desagradable, en termos persoais, cando alguén está aquí e se fala do que vai cobrar, pero eu entendo que a sociedade, de verdade, Nalín, está indignada con que unha persoa con esa idade, e non digo idade como algo malo para este tema, pero senón como algo natural no ciclo da vida, que alguén con esa idade o que se terá, pois é que estar formando, aprendendo, e non, desde logo, chegar sin ningún tipo de experiencia, de formación, e máis, en deporte, que con todos os respetos, vostede non ten nin idea, e entón nos choca moitísimo, non? Porque se me dis, bueno, é que aquí se acaba de fichar unha persoa experta en xestión deportiva que sabe por onde ir, pois non, este non é o caso. Aquí o que se está facendo con cartos públicos é que o Partido Popular teña o liberado máis. E unha vez máis estamos vendo como os cartos dos veciños se distribúen en función aos intereses deste goberno, pero, sobre todo, a esos intereses do partido de ter adicacións, non? Vostedes non tiveron ningún tipo de problema en poñerse uns supersalarios para vostedes, pos de prensa, para asesores, e, desde logo, faltaría máis, sin que se indignen, que teñan que responder calquera desos salarios polo que fan. E, mire, eu creo que tamén se percibe clarísimamente, a máis, claro, é complicado, non? Porque o argumento do anterior, cando se justificaba este salario para deportes, o argumento que vostedes deron é que ese salario, o deporte Lalín requería esa dedicación, entón que só iba a haber, era un salario
Vamos, que o deporte requería exclusiva atención e, polo tanto, se lle iba a dar tamén ese supersalario por eso. Pois agora vemos que ese argumento en 3 meses caeu, co que antes se argumentaba, agora volveuse sin valor, e xa resulta que o deporte pois dá igual, porque aquí se acaba de admitir por parte incluso do alcalde que ten moitas máis atribucións este concelleiro e, polo tanto, xa non ten ningún tipo de exclusividade a hora de xestionalo. Eu de verdade penso que, bueno, que hai que valer, hai que valer. Eu tamén coincido, creo que vostede vai facer trayectoria en política porque penso que hai que valer para ser capaz de asumir un salario deste tipo en calquer momento, pero nos momentos tan difíciles, insisto, polos que está pasando os veciños e veciñas desta casa, penso que moito máis, non? Por lo tanto, vostedes tiveron unha oportunidade para reconducir o tema dos salarios. Penso que é un desmadre, polo digo sinceramente, eu non... O das adicacións, é que un debate son as adicacións, que sí que hai que ter para que a xente poda exercer o traballo, e outros son os supersalarios que vostedes fan con esa estrategia que teñen, que en algúns casos lle deu bo resultado e noutros non, que vamos facer todas estas fechorías, entre aspas, que se me entenda. A principio de mandato, para cando cheguen as eleccións, que ninguén se lembre delas, non? Ben, eu creo que esta teoría que vostedes teñen non lla van consumir os veciños de Lalín dentro de 4 anos, porque vostedes son un goberno insultante a nivel de salarios para o que é a situación persoal que teñen os veciños e veciñas de Lalín. E supoño que aquí algún argumento que se esgrimiu tamén respecto á rendabilidade desos salarios, preparación, etcétera, pois supoño que no caso de vostede non vai ser así. Eu non dubido que vai a ter a dedicación, un tempo faltaría máis, pero permítame que o quid da cuestión non é se hai que ter a dedicacións ou non, que desde o BNG evidentemente decimos que sí, senón que hai que ter uns salarios acordes a persoa, os seus coñecementos, a súa formación, pero, sobre todo, acordes e éticos coa sociedade na que estamos vivindo, esas palabras que se lle enchían, claro, despois vostedes, claro, algunha concelleira de vostedes despois por aí anda dicindo que, claro, que era co que traballa tamén que era dedicación e tal. Claro, isto é o desmadre de vostedes. Ti non eres, Raquel, ti non poñes esa cara que non é por ti. É evidente por quen é. Entón, isto é o grupo que teñen, non? E despois hai outros concelleiros con máis formación que resulta que non teñen un papel para nada neste goberno que temos que sufrir, non? Por lo tanto, eu creo que unha dedicación de 2.700 euros, máis de 37.000 euros o ano, sumémoslle Seguridade Social, a estos 37.000 euros, é unha sangría que os veciños de Lalín sufren, pero que, insisto, que os veciños de Lalín lle indigna e que tamén amosa que vostedes, non sin salario, sino sin un supersalario, non traballan polos intereses dos veciños de Lalín. Insisto, será ético que vostedes van a aprobar hoxe, pero será legal, pero ético, asegúrolles que non o é en absoluto. Moitas gracias. Hai tantas cousas éticas e non estéticas neste pobo que asegurolle que esta non é unha delas. Con respecto aos sueldos me refiro. Por parte do PSOE? Bueno, pois, eu creo que evidencianse dúas cousas de forma clara. Unha, penso que hai problemas claros de xestión, que está habendo dificultades claras para xestionar algunhas áreas, inda que se intentou a oposición, e particularmente aos socialistas, acusalos de que Abelino era unha persona xoven e que non estábamos aproveitando esa situación. Eu quero dicirlo en primeiro lugar que por parte dos socialistas nós
nos respetamos moitísimo a xente e a xuventude, pero é o señor alcalde que permanentemente está aludindo a que tede cuidado con ele, que ele é xoven, ele vai ter un porvenir extraordinario, pero claro, vos tedes que tamén medir, non vos meter moito con ele. Bueno, o que está claro é que a xuventude é unha cousa, ser, como digo, o alcalde de forma permanente é un rapaz, para nós é un político que vai a ter un salario que, desde logo, dobla por 2 ou por 3 calquer salario de calquer muller ou home aquí de Lalín, e, polo tanto, entendemos que terá que asumir as responsabilidades que lle corresponden. Nós coincidimos tamén que a xente non fala de outra cousa, tomando os cafés agora a mañá, de que vai a falar. É dicir, salarios por as nubes, todo como di o alcalde, pois de calquera maneira, é dicir, vemos como están as cousas, como está o Lalín Arena, como está o Cortizo, como está absolutamente todo. Pero sí, os salarios, desde logo, por as nubes. Entonces, pois, lóxicamente, nos xa anunciamos que vamos a votar en contra, lóxicamente, porque iso nos pensamos que a política tamén terá que ter algo de vocación, porque se só é encher as alforxas, vir ao Concello de Lalín, encher as alforxas a base dos impostos dos veciñas e dos veciños, pois entonces pensamos que a política non debe ser así. Co cual, e máis, efectivamente, cando estamos vendo tamén en algunhas áreas do goberno que con responsabilidades importantes, bueno, pois, efectivamente non me extraña que haxa a liorta interna que está habendo, que eu coincido aí con Paco Vilariño, que tamén iso tamén se está escoitando na rúa, a liorta interna de quen traballa cobra menos, porque aquí non hai que olvidarse, e teñen que sabelo as veciñas e os veciños de Lalín. Cobrar nos concelleiros do goberno do PP, cobra todo Dios, é dicir, o alcalde preparou a cousa de tal maneira para que ao final de mes cadren ben as contas con uns salarios importantes, estén ou non estén en áreas importantes ou liberados ou como queirades chamar. Así que, nós xa lle dicimos, este tema é un verdadeiro escándalo, e non tanto por a xuventude, eso non nos importa, o que nos importa é a responsabilidade, pero pensamos que na política tamén hai que exercer dando exemplo. Penso que na política temos que precisamente, como vos dicía antes, a política ten que levar, sobre todo, a parte de vocación, non só destes salarios que desde logo, chaman a atención en todos os sitios. E eu, por parte dos socialistas, sabendo que hai un tema, e tamén o digo para que o escoite o señor alcalde, un tema dous temas que nos preocupan, non cabe a menor dúda. Un é o Arena, que é de forma inmediata, e outra é o Cortizo. O outro día houve, en base a unha moción que presentou moi ben Cristóbal, eu creo que de forma extraordinaria, pero ustedes, eu penso que tamén, en parte, deberían tamén ter cuidado cas formas, e posiblemente incluso ca educación política, porque Tobi presentou unha moción boa co tema do Cortizo, que poderá gustar máis ou poderá gustar menos, pero unha moción ben argumentada frente a unha moción do PP, como sempre, que leva unha parte importante de mentira, por non dicir mentir permanentemente, donde levaba, me parece, cargadas na acera da carretera de Don Ramiro. É dicir, as gradas botábanse fora. Bueno, reconoceron que, efectivamente, eso fora un impulso grande con respecto ás eleccións, pero nós, cando presentamos as cousas nas eleccións, tampouco andamos mentindo á xente, dicimos as cousas, parecenos que son así, e non andamos poñendo as gradas na carretera. Entón, que quero dicir con isto? Quero dicir que outro día, desde logo, con respecto a isto, non nos gustaron en absoluto a forma e a contestación da concelleira correspondente, porque, primeiro, non hai tal consenso, porque nós tamén participamos moito ca xente do deporte, moito, por lo tanto, primeiro, non hai tal consenso, e segundo, e isto é un planteamiento que facemos con carácter político,
e non lle estamos facendo ao novo concelleiro, senón que lle estamos facendo ao alcalde, o Cortizo necesita de consenso para sacar un bo plan adiante. O plan de ustedes non é o mellor plan. Eu non digo que non sea para ustedes o mellor, pero o plan de ustedes non é o mellor plan. Non leva consigo un bo aproveitamento da superficie do Cortizo. E, polo tanto, aquí, insisto, o alcalde necesita consenso, porque sabemos do que estamos falando. Seguramente Avelino... Pero que quería consenso para arreglar a dedicación de non Avelino? Bueno, ben sei, usted hasta ahora dedicouse a dicirnos o que foi facer a Madrid. Pois imagínese, eu que viaxe a Madrid, se lle vou dicir tamén o que fago en Madrid, imagínese vostede. Entón, usted faga o favor e agora... No seu turno de intervención pode dicir o que queira. Por eso lle digo. Como se quere falar das vacas pardas. Sí, as vacas. As vacas funos visitar a mañán. Hoxe non cumprín unha obligación importante, pero sí que o fixe. Pero sí que quero dicirlle isto porque, oye, eu penso que temos a obligación de decilo, e vostede sabe ben por qué, e nós, por iso lle dicimos, que o Cortizo necesita consenso. E como usted agora acaba de poñer un responsable desa área, porque seguramente nos entenderíamos bastante mellor co anterior concelleiro, porque sabe do que fala, que ao mellor con este concelleiro, que, como decía o anterior, o representante do Vilariño, pois no deporte conóceselle pouco. Posiblemente noutras cousas sí, pero no deporte conóceselle ben pouco. Así que as responsabilidades moi seguro que lle van a caer a vostede. E eu dirixo-me a vostede en estes términos, porque, desde logo, nesta área importante que vai levar Avelino, vai a ter vostede unha grande responsabilidade. Así que, como terminamos, e lle dicimos: señor Crespo, usted leva toda a vida dedicado a isto, e a súa área de xestión, e eu non a vou criticar, pero o que si lle criticamos é que os seus alumnos aventaxados, por o que vexo, e aventaxados porque andan máis con vostede, pois non debía educalos en que só vivan da política. Cada un ten que ter na vida unha forma de vivir. A política, como lle dicía, ten que ser vocación. E usted, con un salario destes que xa lle digo, chama a atención en todos os lados, pois non está dando ningún bo exemplo. Moitas gracias por parte do compromiso. Bueno, bos días. Nos anteriores plenos, vou empezar por este punto, porque cando algún compañeiro da oposición atacaba de forma xusta ou inxusta a Avelino, sempre se creaba o escudo de que era unha persona nova e incluso se mencionou reiteradamente que é un rapaz. Ele é un home feito e dereito que se presentou nunhas listas, co cual ese escudo non debería existir, e agora caeu desde o feito en que ten unha dedicación exclusiva e desta cuantía. Hai que, cando se debateu xa o tema dos salarios, eu dicíavos que abrirades a ventana e que mirarades a realidade laboral que hai no noso concello. Hai que darche enhoraboa, Avelino, porque vas a ser a persoa de 21 anos mellor retribuída de todo o Lalín e probablemente de todo Galicia. Vas a cobrar máis con profesor universitario, doutor, que este contratado, co cual aí está a equiparación. A mí non sei, é unha opinión persoal, decirvos que cando estamos falando dunha persoa que está diante, que o defenda outra persoa é cando menos un pouco criticable, porque o mellor debería ser Avelino o que directamente expuxese, justificase os motivos polos que é merecente desta dedicación exclusiva. É dicir, en vez de crear un halo, que sea a persoa que cobra o salario xustificar cales son os motivos reais para cobralos. Entonces, e darlle oportunidade, pois, un pouco de que xa que ao levar nome a dedicación exclusiva e un pouco o estamos atacando políticamente, que se poida tamén defender políticamente. Nada máis. Ben, a verdade é que me dá moita pena que
que actúen así vostedes, pero, bueno, están no seu dereito. Eu só lles digo que, se non o teñen claro, volver aquí onde estou foi un reto persoal importante, cun desgaste persoal importante e cunhas renuncias persoales importantes. Era un tema de amor propio, en parte, pero tamén de intentar que aquilo polo que creín e polo que loitei toda a miña vida se manteña o mellor posible. Iso foi o que me levaron a recuncar na alcaldía, fundamentalmente. E eu a vostedes teño que reprocharlles que neste punto fagan demagoxia, porque vostedes arriman ya a súa sardiña intentando menospreciar, aínda que din o contrario, é o que queren facer, a capacidade de Avelino. E Avelino ten moita capacidade. E se o ten, por que non vai a cobrar? Cal é o problema? Mire, eu quero dicirlles aos tres grupos que o único responsable do grupo de goberno das dedicacións exclusivas que hai son eu. O único. Podolles asegurar, e xúrolles por a miña conciencia e honra que é certo, que ningún dos concelleiros con dedicación exclusiva me pideu nin a dedicación nin a cuantía que ao final tuveron. Foi unha decisión miña, exclusivamente. E saben por qué? Porque hai certas cousas que o que lle toca ser un entrenador é o que ten que repartir xogo. E a mí se me toca ser entrenador dun equipo, eu reparto xogo o mellor que sei, pola conta que me ten. Porque sepan vostedes que se reparto xogo mal e o equipo xoga mal, ao final os resultados serán distintos dos que eu quero. E como eu quero ter uns resultados, é un motivo polo que fixen este reparto. Por tanto, mire, eu podía asegurar que nin César, nin Begoña, nin Maripaz, e non é por presumir de que eu queira facer as cousas así por chulería, non, porque entendo que é como se deben facer. Maripaz non me pideu ser teniente alcalde, nin de broma. Non me pideu. Fun eu quen lle pidín a ela. Os concelleiros con dedicación pidínlles eu se podían ter dedicación. A todos, os 4, sin excepción. Por tanto, no tema das dedicacións, teñan claro que eu teño claro que eu fixen este equipo porque me pareceu que era o mellor para gobernar a lei. E, lóxicamente, podo estar equivocado. Pero eu que quero que teñan claro é que teñen dereito, se queren, a machacar aos concelleiros con dedicación, pero os responsables de que a teñan e das cuantías son exclusivamente miñas. Nin o consensuei con eles. E podo dicirlo aquí, como mellor, vostedes igual pensan que eu negociei con cada un deles. Nada. César enterouse do seu sueldo cando yo dixen, Begoña 3/4 do mismo, Maripaz 3/4 do mismo, menos eu, que me enterei do meu, perfectamente, o resto non se enterou do sueldo que tiñan nin da cantidade. Por tanto, fagan vostede o barullo que queiran, teñen todo o dereito do mundo, pero non lle atribuyan aos concelleiros responsabilidades que son miñas. En este caso, exclusivamente miña. Nós tivemos un problema e eu quixen arranxalo da mellor maneira posible. Mirei o que tiña no goberno e fun eu quen lle pideu a Avelino, que sei que lle facía unha putada, valga a expresión. Porque a miña idea era que Avelino salira máis para diante con responsabilidades máis potentes no seguinte mandato. Estivera eu ou non. Ese é o que eu tiña pensado para Avelino, precisamente pola súa idade. Precisamente pola súa idade. Pero o destino quixo que fora agora. Ben, eu falei con el, pregunteille se estaba disposto. El, obviamente, foi o primeiro sorprendido. Eu dixenlle que eu que confiaba nel e que creo que tiña capacidade para leválo, como así o penso. Estou convencido, se non o faría. E con esa idea é que a que lle pedín que tomera esa dedicación exclusiva, e eu xa sei que non tedes que tratalo mellor por ser mar novo ou mar vello, pero eu creo que ao final, señor Vilariño, iso que vostede afirma, eu creo que é totalmente desproporcionado e cando menos eu entendo que haxa que arrimar ya coa sardiña, pero
sabe vostede que non é así. Iso non se pode demostrar nunca, pero eu estou convencido que se en vez de estar nos aquí, estiveran vostedes no das dedicacións, iba a ser parecido. E eu, se queren, non o quero comentar no pleno, pero con calquera de vostedes, en privado, eu digolle unhas manifestacións tabernarias de vostedes na precampaña. O sacaron nunha nota de prensa, pode dicilo, e así o rebatimos. Sí, o sacaron estes días nunha nota de prensa. Pero en todo... Pode dicilo e así o rebatimos, e xa verá como non lle gusta. Sí, seguro. Se vostedes estuveran aquí no noso sitio, eu asegurolle que as dedicacións con respecto ás que temos nós non iban ser menos. Que ocurre? Non podo mostrar. Pero se quere, recórdolle a vostede cando intentou aquí unha dedicación exclusiva e un membro do goberno votaba en contra, entón retirárona. Viña no orden do día a súa dedicación exclusiva. Pero por que non di o salario? Eu digo salario porque, mire, se non lle aceptaron ese, menos lle aceptaban outro. Se a persoa que lle iba a votar en contra non lle aceptaba ese, non creo que lle aceptara un superior. Por lo tanto, eu supoño que intentarían no seu momento, pero eu non quero falar deso. A min, mire, se vostede traballa, ten dereito a unha dedicación. Por lo tanto, ao final, un concelleiro que cobre ou non cobre dedicación exclusiva, ao final o que ten que dar conta do recado. Por lo tanto, cando pasen 4 anos, este señor ten que facer unha labor. Poderá facer ben, mal ou regular. Desde logo, unha das 3 opcións vai ser. Eu confío en que sexa ben. É certo que non ten moita idea probablemente de deportes porque non é a súa especialidade. Pero, mire, pero deixeme argumentar. Pero, mire, o meu non sei se sería bo alcalde ou malo. O tempo dirá. Eu, cando cheguei ao Concello, non é que non tuvera idea de deportes, é que non tiña idea de nada. De nada, e digo con orgullo, de nada, non sabía que era un pleno ni unha xunta de goberno, non sabía nem que significaba. E aprendín. E como aprendido ninguén nace, Abelino tamén non nace aprendido. Pero eu sei das cualidades de Abelino, porque as estuve vendo nestes 100 días, e creo que pode dar un bo resultado, creo. O mellor equivócome. E se me equivoco, a putada é para él. Porque el non mo pideu. Encima non lle quero quitar a dedicación de agricultura e de feiras porque é o mellor que temos no equipo para facelas. Se non quitáballas, aseguro que eu houbera deixado a deportes limpio. Aseguro yo. Pero non podo porque non teño alguén que inda el que lle dedique pouco tempo sempre poderá facer unha feira deza mellor que a calquera outro dos do goberno, incluído un servidor. Así que, mire, que non teña nin idea, non é ningún hándicap. Aquí aprendido ninguén naceu. Ou é que vostede, cando chegou, tiña idea. Non, foi aprendendo como aprendemos todos. Pero eso non é ningún hándicap. Que vostedes falen de que é moi novo e, polo tanto, que non vai ter ninguna coraza. Nunca tuvo, porque vostedes nunca tuveron piedad con él. Por tanto, son tan inxustos, desde o minuto 1 o machacaron. Por tanto, non ten ninguna coraza, non a tiña, ni na vai ter agora. Por tanto, o que terá que endurecer a pel para que algúns leñazos que lle manden vostedes pois non lle fagan dano. E iso, que ao mellor tiña que facelo con máis edade, vai non facer con menos. E é un reto para el e para min. Se cadra máis para min que para el. Por lo tanto, o responsable desta dedicación de Abelino son exclusivamente eu. El é un sufridor nesta causa porque el que tiña unha en mente na súa vida facer unhas cousas, pois ao mellor ten que cambialas. E iso non sei se teño eu dereito a ser quen de pedirlo. Pero como necesitaba para funcionar no grupo, si yo pedín. Así que, miren vostedes. Vostedes connosco nos sueldos portáronse dunha maneira mezquina. Que eu non me portei así hai 4 anos. É certo que tiña menos dedicacións, pero eu votei a favor. E ustedes puxéronnos a parir. Sabendo, como deberían saber,
de que se vostedes gobernaron, xo veríamos. Bueno, non o sei. Vale. Eu digolles que, mire, no tema dos soldos, sempre é controvertido, pero aí ustedes, perdónenme, pero non son inteligentes políticamente falando. Eu creo que, dice o señor Vilariño, que unha chamada houberas arreglado. A mí non me sei, pensa que son tan inxenuos, eu conto yo a Avelino, que ao mellor de momento ainda yo cree, pero eu non. Eu se o chamo a vostede para dicirle que temos un problema, pois, bueno, probablemente... Estou falando da primeira parte que obviamente é o concelleiro e que non me referín a él. Si quer me refiro a él, e con eso me refería a chamada. Vale. Non falei do concelleiro precisamente polo que dixeron, e non de Avelino. Vale. Como vostede queira. Eu que lle digo é que Avelino ten que facer unha labor. Eu espero que esa labor sexa satisfactoria e sexa boa. Xa verá como é boa, estou convencido. E, desde logo, dentro de 4 anos ímos a ver. Di vostedes que os veciños de la Lin dentro de 4 anos veremos se consumen este produto, é algo así dixo. Pois verémolo, claro que o veremos. Verémolo si consumen este produto ou non, e veremos tamén unha cousa, que os veciños de la Lin, como os de calquer outro concello, o que teñen que valorar é a xestión feita. Veremos o que temos feito dentro de 4 anos. Porque un goberno que cobre moi pouco se non fai nada, ou que fai ao revés, é moi caro. É moito máis caro que un cobrando moito máis se o fai ben. Por tanto, mire, isto presta a demagoxa, sí, un rapaz de 21 anos que cobra iso, de acordo? Iso presta, pero as horas que lle ten que botar, iso vostede non o di. Que pasa? Que logo por ser novo teria que facelo gratis? É dicir, César, ou Begoña, ou Pepe Primo, ou eu, pois está ben que cobremos eso, pero se outra persoa fai o mesmo traballo, non está ben, porque é máis novo. Entón, xa só espero que non lle poñan ese hándicap aos que son máis vellos, porque non, logo me meten a min, porque eu dentro dunhos anos teño a edad de xubilación. Entón, espero que non me metan nesa parte, por riba e por baixo. Mire, a política é o arte de facer posible aquilo que é necesario. E con esas estamos. E este señor con 21 anos ten que demostrar que ten unha madurez moi superior á súa edad. Terá que demostralo ou non. Ás veces eu sei que vai ter complicacións, claro que as vai ter. Pero eu que asegurolle é que ele non está solo, claro que non está solo. Dicía moi ben Teresa, e non hai nada que ocultar. Ou Santalla, non sei se era Santalla ou Teresa. Creo que era Santalla, perdón. Que vou estar eu detrás del. Home, claro, é normal. Que quere que non este para deixar fachicalo. Non, teño que estar detrás del, como estuve detrás de tantos, Pero eu podo poñer aquí na miña historia, no meu currículum, detrás de quen estuven. E asegurolle que tamén metían a pata, como pudo meter eu, e como pode meter Avelino. Claro que teño que estar detrás del, faltaría máis. Pero é que César está botando unha mao en todo o que pode, dunha maneira importantísima. Ou é que pensan que César que emigrou? César está indo ao campo de fútbol con el prácticamente todos os días, está indo a un sitio ou a outro. César está facendo parte da labor que facía. Por lo tanto, vai ter detrás del a César, vai ter detrás del a min, e vai ter detrás del a calquer do equipo que lle faga falta. Faltaría máis. Faltaría máis. Eu remato dicindollos que dentro de 4 anos verase. E se nós fomos un goberno caro ou non, tamén se verá. Eu vou poñer nunha balanza o que custou o goberno e noutra os logros. E os veciños terán que decidir se iso foi bo para a Lin ou malo. Porque, señor Vilariño, un goberno que pode salir gratis ao Concello, desde o punto de vista de salarios, pode ser infinitamente máis caro, pero infinitamente máis caro, que a outro que se xestione ben e cobre. E, señor Santalla, home, certo que para estar en política hai que ter algo de vocación. Se non tes vocación, malo. Eso ten toda a razón. Pero ter vocación non significa abandonar a túa vida. É dicir, este señor se vai estar aquí en corpo e alma, deberá cobrar, porque vai ter pouco tempo para o mellor
atender outras cousas que si lle gustaría. Encima, como é tan novo, sabe Dios as voltas que dá a súa vida e sabe vostede que, ao mellor, nun momento determinado, o deixar unha actividade ten uns riscos importantes na vida. Eso é moi delicado, pero claro, hai que tomar determinacións. Desde logo, se non tomar determinacións, non faz. Eu podo asegurar que antes de propoñerlle nada, pensei no moi moito, pensei no durante unha semana. Non o pensei un día ni 24 horas, non. Pensei no durante unha semana a fondo. E tiña 2 ou 3 posibilidades. E unha delas era esa. E desas posibilidades que tiña, elixín esa porque me pareceu a máis viable. E se non o hubiera capaz, asegúrolle que pola conta que me ten a min, como coordinador do grupo, non lle houbera pedido. Así que eu podo asegurar que ningún membro do meu equipo, me pideu nunca nada. Agás, os que teñen as súas especialidades que lles gusta, pois, dicir, home, a min gustaríame levar, se podo, esta área. É normal, eso é lógico. Así que, por a miña parte, nada máis, veremos que Avelino, a parte de cobrar, tamén ten vocación, señor Santalla, eso vaise ver, quen está solo para cobrar e quen está para cobrar, porque, lóxicamente, ten unha vocación e fai as cousas o mellor que pode. E logo hai que ter resultados, claro. É dicir, aquí trátase de unha cousa máis da outra. Como din os de Camba, hai que dar e tir. Por tanto, este señor terá que dar. E depois tamén, a ver que é o que nos brinda ao final da súa xestión, veremos como foi o tema de deporte, e ao final da súa xestión veremos como foi o tema da agricultura, etc. E como non se pode dicir desta auga non beberei, pois ninguén sabemos o que vai pasar. Eu non o sei. E ao mellor Avelino, dentro de pouco, dime que non quere levar deportes, ou que non lo dá levado. Bueno, pode ser. E se iso ocurrira, buscarei unha solución. Eu son un entrenador. E cando un xogador, por calquer motivo, ten unha lesión, pois hai que sustituílo. E esa é a miña labor. E eu que quero facelo o mellor posible e o mellor que sei. Moitas gracias. Señor Vilariño. Sí, un adestrador ten que ter, aparte de ter idea e proxecto, ten que ter tamén xogadores que saiban facelo, non? Neste caso, evidenciase que, máis que evidente, que non, e xa lle dixen na primeira intervención, que os veciños de Lalín padecen este goberno en termos globais de conxunto e en termos individuais. E por iso, vostede mete a unha persoa que non ten absolutamente ningún tipo de coñecemento de deporte. Ben, eu lle aclaro unha cuestión que vostede di con toda a maldade que lle sai. Eu, a proposta da miña indicación, lle quero dicir que era unha proposta de 1.600 euros, unha proposta con unhas competencias que, desde logo, non son discutibles, e calquer concelleiro de vostedes anteriormente tiñan os salarios infinitamente superiores, e que, polo tanto, falábamos nesos termos. Tamén vostedes se cansaron de decir que o salario do teniente alcalde anterior era un escándalo, e agora a teniente alcalde resulta que cobra máis co anterior, incluso máis que vostede. Polo tanto, non lle admito aí ningún tipo de leccións por mala leche que vostede se gaste. Teño outros argumentos se é capaz. Mire, vostede na súa intervención afundiu aínda máis a esta persoa, ao seu goberno, e nos deu máis a razón os demais. Eu supoño que vostede non atende cando os demais falamos. Eu si que o atendo para despois intentar rebatilo. Eu dixen que non era un problema de salarios, vale? E repetino varias veces. E que non era un problema, ademais, persoal do concelleiro de turno, e que, ademais, era moi desagradable verse nun debate deste tipo, non? E, evidentemente, é un problema, insisto, de que o Partido Popular, de que vostede utiliza os cartos públicos en beneficio do partido. Mire, vostede admitiu, non o, bueno, eu tamén o dixen, pero admite que o concelleiro
que imos ter en deporte e que lle pon un salario de 2.700 euros ao mes non ten nin idea de deporte. É a mellor carta de presentación Pero onde saca vostede un O dixo salario? está grabado, textualmente. Alucinante. É igual, continúe. Continúe, por Ben, favor. eso está grabado, polo tanto, non é discutible, o dixo. E, pois, claro, o argumento é que o seu goberno vai poñer ao final nunha balanza, sí, claro, a ver os logros e se justifican estes salarios. Pero, de verdade que este é un argumento para avalar o traballo. Vamos a ver, nós estamos falando de supersalarios que, desde logo, non terán, porque, insisto, son un insulto para a cidadanía e para o día a día que os nosos veciños e veciñas teñen, que non poderá ligar uns supersalarios ao traballo dos seus concelleiros. Digo, porque senón, isto de verdade que é un auténtico sinsentido, porque por ese argumento póñalle 8.000 euros cada 15 días, porque se o seu argumento é canto máis lle pago, máis resultados van ter, poñalle 20.000 ao mes, poñalle o que se lle ocurra en cada pleno. Pero es que en política non se funciona así. E en política, ademais, hai algo que lle dixen no anterior, que é que, evidentemente, a ética é importante. E ninguén entende os salarios no conxunto do seu goberno e dos seus 4 asesores, pero moito menos nun caso evidente como isto. E o da chamada, e se quere volvemos ao punto de partida, referíame á primeira parte e os motivos do cambio, non que non iba a falar, faltaría máis, do tema da dedicación dun concelleiro, non? Di tamén que actuamos con demagoxia, porque claro, se ten capacidade, por que non vai cobrar? Pero vostedes, de verdade que este plantexamento fan pensando en algún momento na xente. Son vostedes os que pensan a capacidade de quen? De alguén que admiten que non ten nin idea desta área? Ou vostedes teñen algún tipo de máquina de medir a capacidade e en función deso un salario? Aquí estamos falando que, evidentemente, estamos cun goberno que nos vai situar en 2 millóns de euros ao final do mandato. E, efectivamente, polo seu razonamento, sería un mandato espectacular se ligáramos salarios aos resultados, cousa que até o momento actual vemos que é todo o contrario. Vostedes terían que devolver ás arcas municipais os salarios se valoramos, desde logo, esa xestión. E, claro, e alguén que escoite isto e que escoite menuda putada lle fixen un concelleiro que lle vou meter 2.700 euros ao mes de cartos públicos, é insultar os veciños de Lalín. Menuda putada, pero eu, de verdade, penso claro, que hai concellos paralelos nos que uns vivimos e outros non, ou ao revés, non? Desde logo, quen poda escoitar este tipo de afirmacións, bueno, pois como menos dirá que hai que telos para poder decir isto, non? En definitiva, nós en ningún momento cuestionamos que haxa que ter adicacións, o que hai que ter son salarios acaídos a elas, o que hai que ter son salarios éticos, o que hai que ter tamén en moitísimas ocasións. Eu repito a vostede, eu sin salario traballei estes 4 anos como que máis, non o que máis, pero como que máis. E iso tamén é importante, que non precises de salarios para poder facer cousas en política. E se os tes para precisamente garantir que os podas ter e compaxinar coa túa vida persoal, millor. Pero aquí non se fala nesos termos. Podíamos falar nesos termos no seu buró de gabinete de prensa, que sí que de prensa, digo, de asesores, non iso. Pero neste caso estamos falando de salarios que non se corresponden coa actualidade dun equipo de goberno que, obviamente, se analizamos, como vostede di, poderemos poñer balanzas xa, pero que é a xestión? A xestión
incluso consumindo o seu argumento, que non yo compro en ningún momento, alguén pensa que estes supersalarios están dando algo bo a este povo? Seguramente a maioría, incluso os que votaron, dirían que non clarísimamente, non? Pero, insisto, non me diga que xustifican os salarios en base a unhos rendimentos porque entendemos, insisto, que é legal, pero non é ético, non é ético. Moitas gracias, Partido Socialista. Sí, tamén de forma moi breve. Hombre, alcalde, usted non nos pode decir que co tema dos salarios somos inxustos. Seríamos inxustos se non o criticáramos, se non nos queixásemos. Aí seríamos inxustos porque o único que estamos facendo aquí é trasladando a opinión, pensamos que da maioría de que pensan as veciñas e os veciñas de Lalín, que lle parece que os salarios, en primeiro lugar, son moi altos en comparación cos salarios que existen na nosa vila. É dicir, un concelleiro pode cobrar exactamente igual que un asalariado da nosa vila, porque ten que ter un concelleiro triplicar o salario que ten un traballador ou unha traballadora. Entonces, eso, vostedes saben que vai nos nosos genes pensar desta maneira. Nos pensamos que a igualdade é unha parte fundamental do avance da sociedade. E, por tanto, nos pensamos que o salario, lóxicamente, queremos que os salarios sean o máximo posible, pero que sean o máximo posible para toda a sociedade. Non só unha parte da sociedade que, como consecuencia de estar en política, ten unhos salarios o doble ou o triple que pode ter calquer ciudadano. Por lo tanto, vostede o que non nos pode dicir é que somos inxustos con respecto aos seus salarios. Eu entendo que cada vez que usted ten que abrir isto, e polo que vexo vai no abrir máis veces, porque fíxese, e como está grabado, usted non cerrou nunca, non concretou nunca a dedicación de Avelino, dixo, pode ser, xa o veremos, xa veremos cos anos. Non, en política tamén hai que concretar as cousas, porque senón está o deixando aberto. Ese é o que se desprende do que usted acaba de comunicar. Bueno, xa veremos como evoluciona, cos anos vémolo e tal. Nos entendemos que cada vez que se abra isto vai ter unha retórica máis ou menos neste estilo e a xente de Lalín vai se enterar permanentemente da situación. E a verdade que non estamos falando só de salarios moi altos, non estamos falando de dedicación moi alta, estamos falando tamén que efectivamente hai unha parte de asesores que tamén teñen unhos salarios, unha dedicación moi alta. E vostede non pode, o que non pode vostede é dúas cousas. Primeiro, facer un planteamento imaginario, é moi dado a eso, é que ustedes iban facer. Home, usted ao mellor ten o don de saber, pero eu teño aquí un compañeiro que é Tobic, que seguramente iba a cadar unha parte importante no goberno, e a dedicación, penso que xa está pagando o Estado. O sea que, desde logo, máis barato iba a salir, como saleu, e usted non o pode negar, o anterior goberno cunha xestión que podemos catalogar a hoxe en día, comparado ca de vostede, de moi brillante. Mire, sí, moi brillante. Mire, usted tamén di que reparte xogo. Tan brillante foi que por eso perderon as eleccións. Bueno, pero vostede dixo moi ben o primeiro día, e eu aí, mire, que non só estar de acordo con vostede, as eleccións non as ganou vostede, as eleccións perdémolas nós. Por lo tanto, eso sí que é unha realidade. Pero dito isto, voulle dicir, tampouco vote tantos foguetes, Vostede sacou o 42,30% dos Non votos. votei ningún foguete, asegúrolle que votaronos ustedes, eu non. Non. Eu sei que a vostede lle quedaron moitos foguetes na despensa, porque había xente... Asegúrolle eu, se quere doulle un listado. Eso tampouco quedou champán nas neveras e ainda podemos comprar o dil barato, nos. Eso non hai tampouco problema. pode dicir porque quedou champán nas neveras e quedaron foguetes nas casas. Eso aseguro yo. E nós non votamos ningún, que o sabía, pero eu prohibín votar ningún foguete, non sei se alguén votou algún, sin o meu permiso. Eso tampouco pode dicir. Sí, claro que o sabía, pero eu dixen que non quería ningún foguete. Porque xa sabe vostede que os socialistas non íbamos a facer eso. Non sei. Eso é mentira. Eso é mentira, porque precisamente un socialista é o que comprou unha dúcia de bombas. Un socialista.
Bueno, pero entre tantos socialistas, pois, ao mellor hai un que Bueno, efectivamente pero non digo... compróunas para eso. E ten todo o direito do mundo a compralas, compraron a un momento, cada un que a súa vida. Pero o que sí está claro é que lle digo que usted non bote tantos foguetes porque usted efectivamente Que non botei ningún. sacou 42,30% dos votos, pero os tres grupos da oposición que estamos aquí sacamos o 49,60 dos votos, co cual algunha razón moral terémola e usted terá que ver que representamos a esa parte da nosa poboación. Non, claro que o sei. Mire, reparte xogo, me dicía, reparte xogo. Eu reparto xogo, eu aquí reparto xogo. Mire, sabe o que pensa a xente de Lalín? Que usted o que reparte moi ben para os seus é os cartos dos impuestos das veciñas e dos veciños de Lalín, que afortunadamente, e hai que tamén volcalo á xestión do anterior goberno, baixaron os impostos en 4 anos, o que usted sabe que había subido, que habíamos tido moitas batallas, incluso anteriormente, co tema dos impostos en Lalín, pois o anterior goberno baixou os impostos ao mínimo legal, co cual usted está repartindo, claro, está repartindo porque quedaronlle as arcas cheas, non o poderá negar. Usted deixou unas absolutamente vaciadas e quedaronlle as arcas cheas e agora usted, claro, reparte, non cabe dúda, reparte xogo non, reparte desde logo os cartos das veciñas e dos veciños de Lalín en liberacións que non se corresponden, desde logo, co que pensa a sociedade de Lalín. Mire, vostede, e termino, decía que funciona como un entrenador, e a metáfora podenos valer, O que usted... Non é metáfora ninguna, é a realidade. O que usted non poderá negar é que vai ter que dedicarlle bastante como entrenador, porque o equipo, bueno, vai non precisar, por o que se está vendo, é dicir, efectivamente, pois, tamén sirva a metáfora, está tendo lesionados, vai xustiño, xa o vemos que vai xustiño, pero eu queria terminar con dúas cousas. Unha, valoro o que está facendo a oposición, con cero dedicacións, e co 49,60% dos votos. E termino tamén dicindo, mire, usted é un entrenador con equipo, dedíquelle porque os entrenadores tamén se cambian, xa o sabe vostede. Así que... Moitas gracias. Partido Compromiso por Lalín. Bueno, eu voume dirixir directamente, se me permiten, a Avelino, varias cuestións. Primeiro, anunciarles que nos ímonos abster en esta cuestión. É un mini voto de confianza, igual que fixemos no seu momento co sueldo do rexidor, que nos non discutimos en ningún momento, incluso prestámonos a que se tiñan intención de subilos, entendíamos que para esa responsabilidade nos estábamos dispostos a apoialo. Polo tanto, decirlle ao señor Crespo que nos acusa de falta de xenerosidade, que a falta de xenerosidade é a súa con nós, porque creo que fomos bastante xenerosos en esta cuestión. Mire, concelleiro, ten por diante unha responsabilidade titánica, non leva áreas que son calquera. A área de deportes é especialmente complicada en Lalín. Vostedes xa levan 3 persoas que estiveron relacionadas ou facendo xestión coa cuestión do deporte. E isto non é unha crítica, é descripción, señor Vilariño. É descripción. Quero decir que non é unha área fácil. E, polo tanto, nós imos exixir traballo. Independentemente da retribución que teña, aínda que cobre 10.000 euros máis do que cobraba, por exemplo, unha persoa que tiña unha dedicación 365 días, 24 horas, como era Miguel Medela, decirlle que se asesore ben, que se, como di o rexidor, vostede de deporte non sabe, ten sen dúbida na súa contorna política xente que si sabe, como Pincho. Eu, a César, que o respeto no persoal, faltaría máis, dubido que coñeza a situación do deporte de Lalín, porque ele mesmo me recoñeceu en alguna ocasión que estivo moitos anos afastado de visitar ver partidos de equipas e asistir a eventos deportivos. Asesórese con xente como Pincho, por exemplo, que sí que sabe desta cuestión, sobre todo porque en Lalín hai centos e centos de nenos e nenas que practican deporte,
que está en momento de explosión o deporte femenino, que é moi importante, e que non se deixe manexar por algúns gurús da comunicación que ten o goberno cando lle poñen en notas de prensa que a oposición se mete con vostede por ser novo. Eu, evidentemente, vostede é novo, pero eu considero un concelleiro máis. Igual que cando se fai unha crítica a unha concelleira non se fan micromachismos, estáse criticando a xestión dunha concelleira. A nos danos igual que sexa home, que sexa muller, que sexa mozo, que sexa a persoa maior deste pleno. E tamén decirlle que na medida da nosa experiencia na cuestión de deportes, que eu creo que tivo durante estes anos unha evolución moi positiva no Concello de Lalín, gracias a todos e todas, insisto, gracias a todos e todas, aquí estaremos para poderle axudar no que vostede considere, que creo que tamén é a nosa responsabilidade, pero fiscalizaremos, como non podía ser de outro xeito, a súa labor de goberno, que é complicada, eu entendo que demasiado ampla, ou mellor, para sectores tan importantes na nosa comarca e no noso concello como é a gandeiría, un concello tan rural como o de Lalín, con máis de 50 parroquias e 350 lugares, e coa cantidad de explotacións gandeiras que temos aquí, e o deporte, coa cantidad de equipas, e centos, insisto, de rapaces e rapaces, que se dedican ao deporte, e que se poña as pilas. E que seguramente algúns que o queren poñer moi arriba serán os mesmos que mirarán cara a outro lado se vostede algún día cae, que non llo desexo. E que, digo yo por experiencia casi familiar, que os gurús sobre o que vai pasar no futuro normalmente acaban esnaquizados contra o chan. Que non sexa vostede un caso máis deso, e desexo yo mellor na súa próxima responsabilidade. Nada máis. Moitas grazas. Realmente, eu, hai 4 anos pasoume, eu estaba doído comigo mesmo por haber perdido as eleccións. E o ciclo repítese, só que a inversa. Entón, esa especie de xenreira que tiña comigo mesmo, ás veces, exteriorizábase cara a outros ámbitos. E non era xenreira contra ninguén, era contra min mesmo. Por iso me conxurei para recuperar a alcaldía. E, señor Santalla, a ver se dá conta que de 28 concellos, de 23 concellos de máis de 20.000 habitantes, só hai 5 maiorías absolutas en Galicia. Unha é a nosa. Por lo tanto, non me quite mérito. É dicir, é que sumo. Bueno, é que sume. Mire, eu teño 12 concelleiros e vostedes todos 10. Vale? Por lo tanto, se me quere quitar mérito, quito. Que a mí iso dálleme igual, Eu dálleme igual. Eu, mentre me valga ese resultado que vostede dedica insuficiente para chegar á Xunta de Galicia e que me respeten como é debido, e non que me poñan alfombra roxa, pero sí que me den o que lle corresponde ao meu povo. Me valga para chegar á Diputación, gobernada por xente nada sospeitosa de ter que ver comigo, e me poñan a disposición o que ali teñen para poder facer cousas para ali. E vai a Madrid, e goberne quen goberne. Eu vou dicir unha cousa, terei defeitos porque os tiño que ter, é imposible. Eu non sou unha persoa perfecta, sou máis ben todo o contrario. Pero cando vou polos sitios procuro facer amigos. Entende? E iso vale a larga. E vostede debía saber porque eu teño coincidido con vostede en Madrid e temos falado. E sabe, mire, eu estuve de presidente dunha comisión que según os meus opositores non valeu para nada. Pero sabe unha cousa? Fixen unha amistad razonablemente boa con Ábalos e co secretario de Estado. E onte valoume e utiliceina. Onte valeume e utiliceina. E non o digo como chulería, non, valeume e utiliceina. E iso abreume portas para o beneficio do meu povo. Non para min, que a min dame igual que haxa unha cousa ou outra, pero para o beneficio do meu povo, sí. Por tanto, a ver, Concho, dese conta de que nos tivemos un éxito. Está ben que non lo queira ningunear, pero tivemos un éxito. Ninguén daba un peso por nós. E ganamos. Por tanto, respete un pouco o que quixeron os veciños de Lalín. E se que os veciños de Lalín non nos quixeran, non daban este resultado, porque nós estábamos un pouco como a Gary Cooper, solo santo peligro. Iso aseguro yo. Señor Vilariño, eu sei que vostede non me vai dar a razón, pero non me río de vostede, ben sabe que non é a miña intención, nunca foi.
non me río de vostede, pero é que vostede tiña moita idea de infraestructuras, non me faga rir. E de turismo? De turismo é que navegaba, e máis non considero que fixera mal de todo. E non tiña nin puñetera idea. Vostede de infraestructura non sabía o que era un proxecto de obra, nin sabía o que era non distinguía unha baldosa dunha alcantarilla. E máis, estuvo de infraestructuras. E Avelino non pode estar de deporte. Home, algo faría na súa vida. Supoño que correría algún día detrás dunha vaca, cando lle escapou. E iso é deporte. Supoño que faría outras cousas. En definitiva, eu creo que iso non é o argumento para poder, digamos, criticar a decisión dun goberno. E ao compromiso por ali non lle teño que reprochar nada que non sexa o feito de querer quedar ben e non gastar nada. E iso, bueno, pode valer. Eu teño que dicir que no dos sueldos os menos caóticos connosco foron vostedes, sin duda. Sin duda, os menos. Pero tamén lanzaron as súas pullas. Por lo tanto, obviamente non estuveron no nivel que estuvo Soe e moito menos no que estuvo Paco Vilariño. Que, por certo, eu recórdolles que cando o cuatripartito iba traer a dedicación súa, eu ofrecín máis terme, porque consideraba que as delegacións que tiña era máis que merecida esa dedicación exclusiva. É dicir, que ainda que Lara votara en contra, nós íbamos a ter, por lo tanto, salía para diante. Foron vostedes que nos retiraron, recordo yo, porque ás veces a memoria é moi frágil. Eu ofrecínme a absterme, porque consideraba que as delegacións que tiña, claro que debía ter dedicación exclusiva, con turismo, con infraestructuras, non sei que máis tiña, pois entendía que debía ter dedicación exclusiva. Non porque me apetecera, pero sí que entendía que tiña que ter. En definitiva, do que se trata é que neste mandato eu non sei o que vai ocorrer, señor Cuña, non son adivino. Como entrenador, se teño que cambiar xogadores, cambiareinos, intentareino. Iso sí, cando cambie algún, esperarei que non se me rebote, porque necesito os 11 votos para gobernar. Sería un mal gobernante se o fixera así, e intentarei negocialo con todos e cada un dos 10 que teño, con todos e cada un dos 10 que teño. E mire unha cousa, hai diferencias no que toca a tacto entre vostede e eu. E, por tanto, espero que o meu tacto valga para que ningún se me escape. Espero. Bueno, vale. De acordo. Pero hai que evitalo, Hai que evitalo. Hai que evitar ter tránsfugas no partido. No partido, no equipo. Bueno, non se preocupe. O que é raro é que, precisamente, a min que me invitase e a vostede non. Eso sí que é complicado. Eso sí que ten unha lectura. O que non é normal é que a vostede non o invite e a min sí, despois de haber ido no seu goberno. Eso non é normal, Non se preocupe que eu procuro ser coherente, sí, son temas privados que a vostede lles gusta sacalos. Mire, eu claro que son coherente, procuro ser coherente, procuro ser coherente na miña vida. Eu non fago como outros, eu procuro ser coherente e procuro xogar os partidos dunha maneira limpia. Totalmente, procuro xogar os partidos dunha maneira limpa. Sí, se notou, pero mire, con respecto ao seu tema que se puxo de víctima, eu si quere que lle pase os 21 concelleiros os datos do seu afer. Quere que llos pase? Eu se quere pasollos. É que xudguen eles, porque eu teño sumario. Por lo tanto, a mí non me veña vostede de víctima. Por logo, pero é que entón non me líe. É que vostede quere quedar de víctima cando vostede a min non me defuntou porque non pudo. Entende? Bueno, iso non é mentira. Pero bueno, é igual. Bueno, perdona, César.
Eu tamén quería falar, porque aquí temos un regulamento de sesiones e cada pleno que temos están aumentando considerablemente a duración das mesmas e infringindo cada vez máis. Si hai unha duración determinada, non podemos ir incumpliendo cada vez máis. Habrá que ir incumpliendo cada vez menos e acercarnos ao Señor regulamento. secretario, si é posible, neste pleno traeremos un regulamento que xa digo que o espírito está copiado no da Diputación. Realmente o que fixemos é coller o da Diputación e estámoslo adaptando. Por lo tanto, eu confío que con eso se arreglen parte das cousas. Pero eso significaría, obviamente, abreviar por parte de todos, incluído dun servidor, e mentres isto non se así, sepa vostede que na terra dos lobos hai que ouvear como a todos. O secretario, de verdade, eu ainda non despertei. De verdade, a ver, este pleno soberano para ter as intervencións que considere oportuno. Entendo que un secretario con máximo respeto á súa persoa non terá que facer condicionante respecto ás intervencións dos concelleiros. Vale, hombre, era o que faltaba. Que temos un regulamento de sesións e que cada vez estamos incumplindo Ten razón o maior medida. secretario. Vamos en dirección oposta. Señor Vilariño, ten razón o secretario. Intentar cumplirlo, cada vez vamos en dirección oposta. Ten razón o secretario e hai que intentar reconducir ese desaguisado. E os plenos non poden durar. Aquí hai os plenos que obliga a lei. Un extraordinario que é o de hoxe e despois os ordinarios. Por lo tanto, e a máis ben remunerados tamén. Por lo tanto, que estemos aquí, pois toda a mañá, pois, home, a ninguén nos seguro preferíamos acabar en 10 minutos, pero entendo que, home, dai a ser uns sufridores, eu penso que non. E o pleno, precisamente, é unha oportunidade para control do goberno, para debatir cousas, e eu creo que este argumento que cada vez escoito máis de que duran moito, bueno, pois para iso estamos, non? Entón eu non creo que teña razón, Bueno, nós vamos a traer o regulamento, como dixen, non? Vamos a intentar cumplilo nós os primeiros. Por lo tanto, a ver se o damos traído a este pleno. Si é que temos tempo de traelo, traerémolo a este pleno. Así que, moita tranquilidade, non se preocupen. Nós intentaremos entrenar o mellor posible. E como entrenador que me toca ser, por suposto, que se algunha peza non funciona como eu queiro, intentarei cambiala. Eso sí, negociando con eles. E cando pase este primeiro ano, xa lle anuncio que cando pase en maio, máis ou menos, cando pase un ano en xuño, farei un balance interno. E se hai que cambiar pezas, propoñerei o cambio. Intentarei consensualo co meu grupo. Pero é que, como se teño que cambiar 7, 8 veces, ou ninguna, ojalá non haxa que cambiar. Ojalá o equipo tal como teño chegue ao final. Pero se non é así, chegarán de outra maneira, pero chegará. O que non vou facer é pensar que unha cousa funciona mal e non facer nada para cambiala. Por tanto, claro que o cambiarei, faltaría máis. E se Abelino, desde o meu punto de vista, non aguanta a delegación de deportes, terei que cambialo. Ou vou seguir con el sabendo que non aguanta. Pero é que non o sei, terei que experimentalo. Cando se ficha un xogador, fichase un xogador. E ao mellor sale moi bo, e ao mellor non sale moi bo. Non o sei, eu confío en que salga, pero non o sei. Só lle digo unha cousa, e remato. Só lle digo unha cousa, señor Vilariño, señor Santalla, señor Cuíña. Eu sei que durante estes anos que veñen, que van ser duros para nós, tamén para vostedes, asegurolles que algún ano imos ganar a Liga, outro ano imos ganar a Copa, e outro ano imos ganar a Champions. Pero eu aspiro a que polo menos nestes 4 anos, un ano, ganemos Copa, Liga e Champions. Fagamos un triplete. Ese é o que lle vou pedir ao meu equipo, é o que lle estou pedindo. Iso é certo, Eu diante, eu non me escaqueo. Nunca tanto lle dediquei na miña vida ao Concello de Lalín. Nunca. Nin siquiera cando empecé. Que me facía moita falta. Que non tiña nin idea de moitas cousas. Nin siquiera cando empecé. Nunca dediquei tanto, nin tan intensamente. Por lo tanto, conxo, yo non o consigo, pero gallá algún ano poidamos facer un triplete. E con eso é co que xogo. E o equipo saben que é o que quero. E saben que eu non me escaqueo, e se teño que ir a un montón de sitios vou, e se non vou a máis é porque non podo. Así que con esa idea estamos traballando, e agora confiemos en ter bo resultado. Vamos a proceder á votación do mesmo. E logo, con respecto ao regulamento, só unha cousa. Con respecto ao regulamento, Vila, con respecto ao regulamento, pasouselles á oposición o borrador?
Temos un borrador, mandámoslle facer unha inspección jurídica ao jurídico, en canto que teña o pase por si hai algunha cousa que haxa ali que non corresponde a dereito, en canto que o noso asesor jurídico acabe de velo, pois eu lles pasarei a vostedes para que se ven que hai algunha cousa que podamos cambiar, cambiala, se estamos de acordo. Eu xa lle digo, o esqueleto é adaptar o da Diputación aquí, ni máis ni menos, non ten outra ciencia. O que pasa é que ás veces é difícil de adaptar porque na Diputación hai certas cousas que funcionan de maneira distinta, por tanto, inda que a administración local é moi parecida, pois algunhas son distintas, por tanto, intentamos adaptalas o mellor posible. Entón, se vedes algunha, cando vos lo pasemos, se vedes que hai algunha proposta que poidamos, eu creo que está ben feito porque na Diputación, acórdome cando se fixo, estuveron 3 técnicos traballando durante 3 meses, e é un regulamento ben feito, é amplio, e que ten todo. E logo intentaremos, como vos digo, se o damos tido, porque agora pola nosa parte está feito, en canto que o acabe de ver jurídicamente, para non ter ningún gazapo, pois pasámoslo. Así que se o podemos traer para este pleno, non o traemos para o seguinte. E se non traeremos para o seguinte. Vamos a votar este punto, señor secretario. Votos en contra. Soe a bloque. Abstencións. Compromiso por la LIN. A favor, o Grupo do Goberno queda aprobado por maioría. Levantamos a sesión. Moitas gracias.